Saúdos, que tal? Boas tardes. Nunhas horas, esta mesma tarde, asinarás en Paraguai o Acordo de Libre Comercio entre o Mercosur e a Unión Europea. Si, a firma chega tras 26 anos de intensas negociacións. Mentres, nas rúas seguen as protestas dos agricultores e gandeiros que se opoñen a este tratado. Denuncian que os vai levar á ruína total. En Ourense, esta mañá, máis de 80 tractores cortaron a Nacional 120, unha das principais vías de acceso á cidade. Para mañá, agárdanse máis movilizacións. Porque no sector primario, sí, estamos en tela de xuicio en canto a cuestión económica, pero a sociedade en xeral está poñendo en tela de xuicio a súa propia saúde. Seguimos estando aquí por de 20 días e que naide nos fai caso. Dúas persoas resultaron feridas graves no accidente que esta mañá se registrou na autoestrada AP9, ao seu paso polo municipio pontevedrés de Portas. O tráfico en sentido sur tivo que ser cortado por completo, como podemos ver na cámara da DXT. Chocaron un camión con mercadorías perigosas e un turismo. O coche quedou totalmente esnaquizado e o camión, que transportaba propano, acabou emborcado sobre a calzada. Mañá hai eleccións presidenciais en Portugal e nunca unha elección presidencial estivera tan disputada, fragmentada e imprevisible. Marcos Sueiro. Elección antiga fragmentada e con 4 ou 5 candidatos na primeira liña. Concorren as candidaturas respaldadas polas familias políticas tradicionais xunto a aspirantes independentes e outros populistas. Tanto socialistas como conservadores confían en gañar así a elección e darlle así continuidade e estabilidade ao país. Non vai ser fácil. E como manda a tradición, hoxe moitos animais bendecíronse neste día de San Antón. Cans, gatos e outras mascotas achegáronse acompañados dos seus donos a este rito, que xa é unha cita imprescindible para moitos e que mestura fe, tradición e moitas escenas entrañables alrededor dos animais. Unha oportunidade para celebrar o respecto polos animais e agradecer a súa compañía, consolo e amizade que nos brindan a diario. Oliver, bueno, é o máis enfermiño, non ten voz, non ten nada. Decidimos traelo a ela a ver se lle axuda un pouquiño. E hoxe o frío notase un pouquiño máis e tamén continúa a neve. Boa noticia para os seus amantes que puideron vivir unha xornada invernal en familia. Fíxense nestas imaxes en Cabeza de Manzaneda. A estación de esquí está así agora mesmo. Chea de persoas xogando, esquiando e facendo bonecos de neve. Ben abrigados, iso sí, para gozar do día. E moitos de vostedes estarán agora mesmo xantando, no barco de Valdeorras non van ser menos, pero hoxe ali un prato é o protagonista. O telo métese dentro do estómago do cocho e logo leva a costilla curada e demais. Estómago de porco recheo de costela adobada afumado durante 2 semanas e acompañado por patacas, chourizos e repolo. O Botelo celebra a edición número 24 dunha festa declarada de interese turístico galego. Nuns minutos volvémoslles facer a boca ahora. Por cocho que se mata. Seguen as protestas dos agricultores e gandeiros a poucas horas de asinarse o acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur, que será esta mesma tarde en Paraguai. En Galicia, os tractores volveron á ronda da muralla de Lugo. En Ourense, André Otero bloquean arestora a Nacional 120, unha nova fin de semana de protestas. Sí, efectivamente, como vedes, agricultores e gandeiros manteñen cortada a Nacional 120 a altura do centro comercial Pontevella dende as 7 desta mañá. Fano, como dicides, para protestar contra o acordo de libre comercio entre a Unión Europea e o Mercosur, que elimina boa parte das barreiras comerciais co continente americano, concretamente a Argentina, Brasil, Uruguai e Paraguai. Un tratado que se vai asinar hoxe despois de 26 anos de negociacións. Estas movilizacións, como a que temos hoxe aquí en Ourense, non é algo novidoso, levan dende o pasado 26 de decembro protestando e dignos aquí hoxe que van continuar de maneira indefinida ata que alguén negocie con eles.
A poucas horas desa sinatura entre a Unión Europea e Mercosur, gandeiros e agricultores seguen rechazando na rúa ese tratado de libre comercio. En Ourense, onde suman xa 4 fins de semana de protestas, dende ben cedo cortaron unha das principais vías de acceso á cidade das Burgas, esta nacional 120 que vai a Pontevella e que segue cortada este mediodía. Que organizándonos un pouquiño somos capaces de volver paralizar, calquera vía pública, nacional, autovía, o que necesitemos para darnos a ver. Si nos vamos a marchar hoxe, mañá, de momento temos pensado quedarnos acá, hasta que nos escoiten. Protestas que tamén se deixan notar as portas da subdelegación do Goberno de Ourense ao longo de todos estes días, contra un tratado que consideran injusto e prexudicial tanto para o sector primario como para o consumidor. Porque no sector primario, sí, estamos en tela de xuicio en canto á cuestión económica, pero a sociedade en xeral está poñendo en tela de xuicio a súa propia saúde. É porque non podemos competir con produtos que veñan de fora, a baixo coste e con medidas sanitarias que non nos exigen a eles non. Tamén loitamos porque hai unha vacunación da dermatosis nodular, que é unha enfermedade que está chegando, que xa está en Girona e vai supor tamén un grave problema. Tamén en Lugo hubo actos reivindicativos dende esta pasada noite cunha tractorada que continúa nesta ronda da muralla. Protestas que rematarán este sábado cunha cea reivindicativa diante da delegación da Xunta. O menú consistirá en tenreira, brasa, leite e pan. Xa o domingo, neste mesmo lugar, ofrecerán información aos consumidores sobre un acordo que deberá ratificarse posteriormente no Parlamento Europeo. Quedan horas para que se firme o acordo con Mercosur e Europa defende esta diversificación do mercado, sobre todo porque haberá uns sectores máis favorecidos. Os automóviles, que reducirán os seus aranceis nun 35%, tamén os químicos nun 18%, esta reducción vai ser paulatina. Tamén Europa é grande exportadora do aceite de oliva, do viño, aquí temos grandes viños galegos, reducirán os seus aranceis un 27%, e tamén os queixos na súa denominación de orixe. Pola contra, os menores custos de produción no campo fan que entren produtos máis baratos. A carne de vacún aumenta as importacións a 99.000 toneladas, despois a carne de ave, o polo, 100.000 toneladas que se van poder importar, e tamén destacan os cereais e o azucre. A falta de competitividade será unha das principais consecuencias. Por iso, os agricultores e gandeiros non cesan, como víamos, nas súas protestas. 240 propietarios solicitaron a liña de axudas de Fogar Vivo, o programa da Xunta de Galicia para incorporar ao mercado do alugueiro as vivendas desocupadas a un prezo asequible. O plan recolle subvencións de ata 16.000 euros que poden utilizarse para realizar pequenas reformas e para contratar pólizas multirrisco ou seguros de impago de rendas. A conselleira de Vivenda fixo balance do programa nun encontro cunha das persoas beneficiarias en Ferrol. María Martínez Allegue anunciou que Fogar Vivo se ampliará en 2026. Tendo en conta que se agotou todo o crédito, 1,4 millóns de euros, o que faremos é xa no vindeiro mes de febreiro convocaremos unha nova liña de axudas de Fogar Vivo, incrementando ata 2,6 millóns de euros para seguir facilitando tanto a propietarios como a persoas, unidades familiares que buscan fogares que teñan esos fogares. O financiamento autonómico segue no foco do debate político. Dende o Partido Socialista, María Jesús Montero asegura que o PP busca confrontación con este tema. Mentres, o líder do PP, Núñez Feijóo, pídelle a Sánchez que retire unha proposta que non conta nin co apoio dos seus presidentes autonómicos. A número 2 do PSOE, de visita en Andalucía, considera que o Partido Popular busca poñer as comunidades autónomas en contra do goberno co financiamento autonómico como pretexto. Di que os populares non lles interesa o debate sobre os servizos públicos e cuestiona o liderato de Feijóo. Para el gobierno de España es prioritario y para el Partido Popular no tanto. Para nosotros es fundamental que la sanidad, la educación o la dependencia estén preservadas. Al Partido Popular pues no le interesa porque por una parte prefiere hacer confrontación. Desde o Partido Popular o propio Feijóo anuncia que lle pedirá a Sánchez o luns que retire definitivamente esa alternativa de financiamento. Apunta que se dá a circunstancia inédita de que a rexeitan todas as comunidades autónomas, incluídas as socialistas, agas Cataluña. Que el señor Sánchez no prevé un sistema de financiación para la sanidad, para la educación, para los servicios públicos. Lo que prevé es cuánto tiempo y cuánto cuesta seguir o poder seguir en el gobierno de la Moncloa. Y lo que ha hecho es comprar.
Por certo, mañá reuniránse os presidentes das comunidades gobernadas polo PP con Feijóo para escenificar o rexeitamento conxunto á proposta de financiamento de Sánchez. O coordinador federal de Izquierda Unida, Antonio Maillo, considera amortizada a coalición Sumar e aposta por refundar ese movimento ampliando a súa base. Dende Podemos amónsanse moi reticentes a unha hipotética integración e marcan un perfil diferenciado. Llevamos tiempo explorando la posibilidad de un acuerdo que nos lleve a las mejores condiciones a las próximas elecciones generales. Pero no será suficiente con un acuerdo unitario. Necesitamos organizar la esperanza, convocarnos y agruparnos en torno a un proceso político movilizador, dirigirnos a la gente y dejar de hablar de nosotras y de nosotros. Para mí, el problema de la izquierda y lo que fragmenta a la izquierda es pedirle el voto a la gente de izquierdas para luego regalárselo al Partido Socialista, que en lugar de bajar el precio de los alquileres por ley, hace regalos a los rentistas. Y esa opción política es Podemos. En Portugal, hoxe, xornada de reflexión porque mañá celebranse as eleccións presidenciais máis disputadas das últimas décadas. 5 candidatos chegan con opción reais de acadar a segunda volta e ser o sucesor de Rebelo de Sousa. Marcos Sueiro, está todo moi aberto. Portugal, como dicides, reflexiona e o día deixa imaxes familiares dos candidatos, escenas de vida en familia ou charlas con xente nova na que descansa o futuro desta república. Os candidatos aproveitan ata o último minuto para chamar a atención dos cidadáns e desfacer o empate que dan as enquisas. De feito, nas últimas horas están facendo un chamamento o chamado voto útil. O candidato conservador Luís Marqués insta aos cidadáns a elixir unha presidencia moderada e preparada. O socialista Xosé Seguro reivindica a herdanza dos cambios impulsados polo PS neste país e André Ventura, da dereita nacionalista, fala de cambio radical. O populista, por certo, pode converterse na sorpresa das eleccións xunto ao exmilitar Gouveia Melo, que pide a todos seriedade. No sábado de reflexión non hai actividade dos partidos e só quedan as redes sociais para reforzar as mensaxes da campaña. As eleccións para dar a remuda ao actual presidente Marcelo Rebelo de Sousa chegan coa maior das incertezas en canto ao posible gañador. As últimas sondaxes sitúan a cabeza ao candidato de Chega. André Ventura dá por segura unha segunda volta. Vamos ter uma segunda volta, isso parece mais ou menos incontornável a este momento, a menos que aconteça alguma coisa de imprevisível. Tras Ventura, ata 4 aspirantes se moven nun puñado de puntos. Luís Marqués Méndez é o candidato apoiado polo goberno. Antigo presidente do Partido Socialdemócrata, denuncia unha campaña protagonizada polas acusacións persoais. As pessoas não estão a gostar muito desta campanha do chefe de tricas, insinuações e suspeitas. Não é da minha parte, eu falo das questões que interessam às pessoas. Cunha dilatada traxectoria no Partido Socialista, co que foi ministro, Antonio Xosé Seguro preséntase como a esperanza da esquerda. Sitúa como prioridade a sanidade, unha das principais preocupacións dos portugueses. Não há milagres, mas há respostas imediatas que têm que ser tomadas, não é? E isso compete aos governos. Un almirante na reserva tamén tenta converterse en presidente. Enrique Gouveia Melo, aspirante independente e coñecido polo pobo luso despois de dirixir o plan de vacinación durante a pandemia. Tamén tería opcións o liberal Joao Coutinho de Figueiredo, sobre quen nos últimos días pesa unha acusación por acoso sexual. 11 millóns de portugueses están chamados a votar. A familia real española despide en Madrid a Irene de Grecia, a irmá da raíña Sofía, falecida este xoves no Pazo da Zarzuela aos 83 anos. Os actos comezaron na Catedral Ortodoxa Grega de Madrid, cun responso pola falecida, onde os reis e as súas fillas acompañaron a raíña Sofía. A capela ardente estará aberta ao público entre a 1 e as 4 desta tarde. A familia real viaxará logo a Atenas, onde este luns celebrarán o funeral na Catedral Metropolitana. Irene de Grecia será enterrada nun acto reservado á familia, no panteón que a familia ten no cemiterio de Tatoi. O rei emérito non asistirá a ningún dos actos, nin en Madrid nin en Atenas, por consello médico. E Groenlandia segue no punto de mira do goberno norteamericano decidido a facerse coa illa polas boas ou polas malas. Mentres en Groenlandia segue a presenza simbólica dun grupo de militares europeos, en Dinamarca preparan manifestacións contra os desexos de Donald Trump.
Pequenas dotacións de militares de Francia, Alemaña, Suecia, Noruega e Reino Unido participan en Nuuk, a capital de Groenlandia, nuns exercicios dirixidos polo exército de Dinamarca nunha acción simbólica de apoio fronte ás pretensións anexionistas da illa, formuladas polo goberno norteamericano de Donald Trump. Un dos responsables do operativo suliña que tamén invitaron aos Estados Unidos. Non vexo un aliado da OTAN atacando a outro aliado da OTAN, pero, por suposto, se Rusia ataca a Groenlandia, o noso encargo é defendela. E faríamolo con tropas danesas en colaboración coa alianza, di o comandante danés do operativo. Polo momento, o grupo máis numeroso de militares estranxeiros chegados a Groenlandia é o francés, con 15 integrantes. Todos os gobernos europeos que enviaron militares á illa, dependente de Dinamarca, suliñan que se trata dunha misión de recoñecemento. Tamén chegou a Dinamarca unha delegación norteamericana composta por 9 congresistas demócratas e 2 senadores republicanos que aseguraron que o Congreso estadounidense apoia a OTAN e os seus aliados. Desde Washington, o presidente norteamericano Donald Trump segue exixindo o control de Groenlandia, ameazando con novos arancéis aos países que se opoñan aos seus desexos. A voceira do goberno estadounidense sinalou que a presenza de militares europeos en Groenlandia non fará cambiar de postura ao presidente Trump. O réxime iraniano conseguiu controlar as manifestacións opositoras, admitindo que detivo polo menos 3.000 persoas. As ONGs falan de 19.000 detidos e máis de 2.000 mortos. As manifestacións contra o goberno de Irán comezaron o 28 de decembro e foron reprimidas a tiros polo réxime. O goberno admitiu a existencia de falecidos sen especificar cantos. As organizacións non gobernamentais que traballan dende fora do país falan de entre 2.600 e 3.400 mortos. A represión conseguiu controlar as protestas esta fin de semana. O goberno de Irán restableceu parte da comunicación electrónica no interior do país. E saen a luz imaxes inéditas do operativo que permitiu a María Corina Machado sair de Venezuela para recoller o Premio Nobel da Paz en Oslo. Unha operación clandestina dirixida por un grupo especializado en rescates que se prolongou durante máis de 15 horas e con desplazamentos por terra, mar e aire. Con perruca e rodeada de xente da súa confianza, a líder opositora venezolana sorteou dúcias de controis e conseguiu abandonar o país nun bote en plena oscuridade e no medio dunha forte ondaxe. Nas imaxes di sentirse segura e agradecida. Os cubanos residentes en Galicia manteñen a vista posta na illa caribeña. Os últimos acontecementos no panorama internacional abren incertezas no país. Son parte da comunidade cubana que reside en Galicia. Viven pendentes das noticias que lles trasladan as súas familias dende a illa. Es muy complicado comprar alimentos, hay cortes continuos de electricidad, hay lugares que no tienen agua, hay hospitales que aunque te puedan atender el personal médico no tienen medicamentos y la situación es bien complicada. También hay un componente de desesperanza porque se han pasado varios años y la cosa no mejora. Falan de factores internos e externos nos motivos da crise. Pero hay falta de insumos en todos los sentidos, en todas las industrias, en todo lo que tú puedas ver, en medicamentos, en alimentos. A distancia súmase a incerteza do futuro no país tras os últimos acontecementos internacionais. Trump va a asumir el sueño de todos los cubanos, va a ser el sueño de todos los cubanos realidad entre lo que entra, pero a ver a qué precio nos toca aguantar la libertad esa que nosotros esperamos. Na visión destes cubanos tamén hai diferenzas, a veces marcadas pola idade. Que quien te ha pisoteado toda la vida, quien ha sido tu verdugo, te prometa que te va a liberar y entonces, sí, va a ser todo bueno cuando tú vengas. Va a ser todo bueno. ¿Cuál es la experiencia en el mundo entero, en todos los países que ha hecho lo mismo? Están creando unha asociación de cubanos en Vigo e son o grupo de WhatsApp son máis de 300, no que comparten inquedanzas máis alá da política. Posible caso de violencia de xénero en Madrid. Un home de 61 anos foi detido este sábado por presuntamente asestar 2 puñaladas no pescozo a súa exparella. Segundo as primeiras investigacións, puido empregar unha arma branca que aínda non foi localizada. Os feitos aconteceron de madrugada nun parque do distrito madrileño de Usera. A vítima permanece no hospital con pronóstico grave. Un dos cortes asestados foi preto da carótida. Atendemos a una mujer de 50 años en un parque que ha sido agredida con un arma blanca en cuello, en cara y en mano derecha. Inicialmente se encuentra la Policía Nacional en el punto que le está aplicando unas medidas de hemostasia en ese cuello, que está evitando el sangrado masivo.
Posteriormente, tras estabilización, es trasladada al Hospital 12 de Octubre. Detido tamén un home en Pontevedra despois de agredir e ameazar a súa muller cunha machada. Foi un veciño da parella quen avisou a policía local cando viu a muller na rúa pedindo auxilio. Segundo o testemunho da vítima, seu marido iniciou unha forte discusión con ela despois de verlle unha conversa no WhatsApp. Os feitos tornáronse moi violentos xa que o home empurrouna, quitoulle o teléfono móvil e ameazouna cunha machada. A policía detivo o suposto agresor por un presunto delito de violencia machista e puxo a disposición xudicial. Liberado un home de 80 anos que estaba sendo utilizado para estafar a través de internet. Os axentes da Garda Civil detiveron a 19 persoas e investigan a 3 máis nunha operación que deixa polo momento 121 víctimas por toda España. O grupo criminal illou o octoxenario da súa familia, obrigouno a vivir da esmola e cos seus datos abriron varias contas bancarias para realizar os ladroizos. Conseguiron roubar ata 36.000 euros. Dúas persoas resultaron feridas graves no accidente que esta mañá se registrou na autoestrada AP9, ao seu paso polo municipio pontevedrés de Portas. O tráfico en sentido sur tivo que ser cortado por completo, como pudemos ver na cámara da DXT. Chocaron un camión con mercadorías perigosas e un turismo. Foi pouco despois das 11 da mañá no quilómetro 116 da autoestrada, segundo informou a Garda Civil. Os condutores que quedaron atrapados nese tramo tiveron que abandonar a vía pola saída 110, algúns deles escoltados pola Garda Civil en sentido contrario. Despois dunhas xornadas con chuvieiras espalladas por boa parte da comunidade, chegou o frío intenso de novo. En Manzaneda, esta madrugada, os termómetros marcaron os menos 5,4 graus. E non foi o único punto da provincia de Ourense que estivo por baixo desa cifra. Frío que se deixa notar en todas as partes, cunhas máximas as que lle vais custar superar os 10 graus na costa. E no interior as máximas non se van a chegar a esa cifra, a friaxe mantén a neve na alta montaña, como en Manzaneda, que xa estamos vendo a Xoel Rodríguez, e ademais nevando agora mesmo, Xoel. Sí, unha precipitación que está caendo, David, nestes momentos en forma de xeo. As temperaturas tamén neste momento marcan 5 graus en sentido negativo, mentres que durante a pasada madrugada, como dicía Antía, foron 5 graus, pero en sentido negativo. Desta hora, a imaxe que ofrece esta estación de Manzaneda é a que poden ver moita xente gozando das pistas que, iso sí, permanecen pechadas, por desgraza, para os amantes dos deportes de inverno, sobre todo de esquí e tamén de snowboard. A previsión con todo apunta a que durante a próxima noite, tamén durante a madrugada, a cota de neve podría baixar ata os 900 metros, non só aquí na montaña de Ourense, senón tamén na de Lugo, así que os amantes do esquí, dos deportes de inverno, están pendentes de que mañá as pistas desta estación poidan abrir xa ao público. Un frío intenso de ata 5 graus baixo cero que se acadaron esta pasada noite mantén o manto branco no cumio de Manzaneda, pero non se pode esquiar porque as pistas están pechadas. Ainda así, iso non é impedimento para os amantes da neve. Está a correr tudo muito bem, temos um tempo espetacular, pena as pistas estarem fechadas, os meus amigos são incríveis e vamos nos divertir muito hoje na neve. Pensamos que iba a haber esquí, pero no hay esquí, pero a disfrutar con el perro. El plan era ir con los trineos, deslizarnos un rato y luego ir a tomar chocolate. Nos salimos a las 7 de la mañana, madrugamos todos para venir y de a las 11 estábamos aquí más o menos. Veníamos pensando a ver si había nieve o no, pero llegamos aquí, la vimos y una ilusión, la verdad. O inicio desta tempada invernal deixou cifras históricas de afluencia con 15.000 visitantes nas vacacións de Nadal, 9.000 deles para practicar esquí. A ocupación chegou ao 94% nos días festivos, un destino sempre pendente da meteoroloxía. Recordar la infancia cuando nos tirábamos por ahí, hasta arriba para las pistas, no sé, en plan de estar aquí con todos, en la familia, con amigos, del cole, todo. La verdad es que me ha sorprendido porque no me imaginaba llegar aquí y encontrar todo tan lleno de nieve cuando por el camino la verdad es que se veía que no había casi nada. Desde Venezuela, vivimos en Coruña y está todo súper bonito, me encantó. Agárdase que ademais de manter a que xa caeu, se produzan novas nevaradas nos próximos días que permitan disfrutar ao completo da estación de montaña. El Alín inaugurou xa o seu mes do cocido e para esta fin de semana as reservas xa están completas en moitos restaurantes. 26 establecementos participan este ano no evento que anticipa o Entroido, polo menos no prato.
Ferven as potas ao mediodía para que o xantar estea listo para as dúas que chegan as primeiras reservas. O menú está pechado, tradicional, con ingredientes de proximidade e para comensais que repiten cada ano. Moitas reservas, sobre todo fins de semana, os sábados son días moi complicados, os domingos tamén, pero bueno, a xente sigue chamando e aparecen ocos de vez en cando debido ás cancelacións, debido a montaxes de última hora que aparecen huecos. E despois pola semana tamén pois moi animado. O bo resultado depende da materia prima e dos caldos que se extraen das coceduras, pero en Lalín teñen a receita moi practicada. A característica principal é iso, a carne de porco, ademais de salgada e curada, está afumada. No tema do embutido usamos chourizo de carne e ceboleiro, de verdura principal sempre ten que haber grelo e naviza, e de legume hai garbanzo, vale? Entón aquí arrancamos a mañá cas carnes e de aí pois imos movendo caldos, imos mesturando caldos para rematar de cocer chourizos, verduras, patacas e a legume e facer esa sopa. Os prezos andan entre os 30 e os 50 euros. O cocido de Lalín pois é algo que resistiu, polo menos nas miñas vivencias, a todas as crises económicas que houve, porque al final a xente non quere renunciar a eso. E ao final o que falábamos antes, esa calidad-precio é pagable para calquera, non? Calquera fai un esforzo un día, se está máis apretado, pois para disfrutar. Queda por diante un mes enteiro para catalo, medio cento de actividades programadas e moitas horas de potas ao lume. Durante o seu retiro no deserto, Santo Antón Abade conviviu en armonía coa natureza e cos animais. Cada 17 de xaneiro son moitos os fieis católicos que buscan a súa protección na tradicional bendición de mascotas que se realiza en moitas parroquias galegas. A de Conxo fixo este ano por primeira vez. Oliver é a cría máis delicada dunha camada de gatiños rescatada da rúa. Está moi maliño. É mudo, non ten voz, ten problemas respiratorios e, bueno, estamos tratando e quedou na nosa casa. Foi un dos animais bendecidos na igrexa de Nosa Señora da Mercé de Conxo. A parroquia compostelá incorpora a tradición á súa axenda de xaneiro por primeira vez. Con mucha ilusión y con muchas ganas, porque siempre la naturaleza, los animales, siempre nos hablan y nos acercan a Dios. Buscando un pouco parroquias na zona de Santiago, nos vivimos en Ames, encontramos aquí a parroquia de Conxo, que ademais vese moi activa en redes, vese que intenta chegar xente nova aquí, e dixemos, pues, vamos a acercarnos a ver o que hai. Cans, gatos e tamén algún paxaro, como Pavarotti, achegáronse ao templo buscando o amparo de Santo Antón. Os seus humanos quixeron celebrar así o Día do Patrón dos Animais como expresión de amor e de agradecemento, pero tamén como recordatorio de compromiso e responsabilidade. Soy muy creyente y me encanta que es parte de la familia, el animal, que estuviera bendecido. Toda axuda non é mala, para que se todo vai ben, que siga sana e bueno, que nos dure moitos aniños. Na parroquia carballesa de Noicela recuperaron o ritual da beizón en 2023 e cada ano son máis as veciñas e os veciños que levan os seus animais á misa, lugar inesperado de socialización animal. Esta fin de semana, Lugo converteuse na capital canina estatal coa celebración de distintas exposicións. Un evento que, xunto con campeonato de agility, conseguiu convocar a máis de 1.500 cans e os seus donos. Animais de 140 razas diferentes e, ademais, trátase dun aberto a todo o público. Os cans que participan nas probas subdivídense entre beleza e agility. Entre os de beleza, hainos de 140 razas diferentes. É moi importante achegarse a un evento destos se alguén quere compartir a vida con un can, porque calquer propietario de can podeñe falar das necesidades desa raza, porque o máis importante para os cans a hora de comprar ou adotar é saber o que se vai a facer. Celébrase a 115 e a 116 Exposición Nacional Canina e a 52 Exposición Internacional Canina. O que se valora é a morfología do can, non? Dentro do can se valora, por exemplo, que teña todas as pezas dos dentes, as contan, as miran, se falta algún, o color dos ollos, mírase que a estrutura sea igual que o estándar. Si es un perro de espectáculo como él, necesita unas rutinas de higiene y de entrenamiento en casa todos los días. ¿Qué tal lo pasan los animales en este tipo de eventos?
Bien, la verdad que estos no tienen mayor problema, les gusta salir, los sacamos a pasear, quiero decir que están a gusto. Na outra sala do Pazo de Feiras de Lugo celébranse as probas de agility, onde se vai escoller o mellor border collie de España e o campeón de Galicia en cada unha das alturas. O máis importante é o vínculo que se crea co animal, as horas que tes que estar entrenando con el, compartindo vida con el. Tamén participa o campeón do mundo en altura mediana. Con penetración con los animales absoluta, ¿no? Totalmente, ya la veis aquí, que está pendiente de mí, con muchas ganas de trabajar y yo exactamente igual. No económico, este evento é clave para a hostelería luguesa na Costa de Xaneiro. De cando as vacas son vacas, unha exposición fotográfica na Casa Museo de María Antonia Dans, en Curtis, amosa a identidade rural a través dos seus animais e a convivencia que se estableceu co gando. O fotógrafo, tamén veterinario, quixo retratar a evolución do sector e o seu valor patrimonial. De cando as vacas representaban a economía dunha familia, dunha comarca e dun país, de cando configuraban o territorio e incluso a linguaxe. De aí parte esta mostra fotográfica comprometida coa tradición e tamén coa modernidade gandeira. Tratar as vacas como vacas que son, vacas, como que eu que era vaca na antigua Casa de Labranza galega, non as vacas da casa, as vacas que pisaban estrume nos cortellos de estar. Entón parte un pouco dese mundo e por iso falo de cando as vacas son vacas e non outra cousa. E realmente o que facían estas vacas foi esculpir a paisaxe. A paisaxe sempre foi unha paisaxe gandeira. Cando a gandeiría quitas da paisaxe, o paisaxe por si solo tende a entropía, o desorden e pasan as cousas que pasan. Desde as fotografías das últimas vacas da casa, con cortes de estrar no courel, ata os concursos de gando e manexo amosan o que foi a transformación do sector nos últimos anos. O período histórico onde pasamos das vacas da casa, aquelas que estaban no estrume, hasta o momento actual, que estamos co robós do ordeño, realmente pasou moi pouco tempo, son 40 anos. Nos 90 había moitas miles de explotacións en Galicia, con moi pequeniñas cabezas, pero moitas estaban en estrume ou cuadres da marra, estaban dando ese salto. De todos modos, unha cousa sí que hai que reivindicar tamén, non? Este ano pasado sufrimos unha vagoa de incendios nunhas zonas moi despobladas, pero que noutra época, moi cerquiña da hora, sí que había vacas da casa, non? Eran zonas de alta e media montaña, onde había esta gandeiría de proximidade, de subsistencia, onde se facía un aproveitamento do espacio, do monte. E aquí sí que hai que dicir, hai que reivindicar que non hai país sin vacas e as vacas sí que fan país. A exposición que agora se pode ver na Casa Museo de María Antonia Dans en Curtis ten carácter itinerante e trasladarase despois a outros concellos. E velaquí os teñen son os xenerais da Ulla. Esta mesma mañá dando conta de que aínda non rematamos a dixestión dos doces de Nadal e xa entramos de cheo no tempo do Entroido. Esta mañá presentaron en Silleda o programa do Entroido tradicional da comarca do Ulla, do que son os claros protagonistas. O vindeiro sábado será a súa primeira saída no campo da festa de San Miguel de Sarandón, en Vedra. Unha das citas gastronómicas máis importantes do inverno en Galicia é a Festa do Botelo, no Barco de Valdeorras. A estas horas, na súa edición número 24, unhas 1.400 persoas están comezando a degustar este embutido tradicional que cada ano atrae a máis persoas. Este é un botelo que está moi mimado, dende a preparación, a curación, que logo é importante preparalo tranquilamente, é dicir, non levamos aquí desde as 7:30 da mañá, que coza despaciño, o telo métese dentro do estómago do cocho e logo leva a costilla curada e demais. E chega o momento de degustalo embutido estrela da comarca de Valdeorras, no pabillón municipal de Cabalgueiros, unhas 1.400 persoas, as que tiveron a sorte de conseguir entradas gozan do menú. Empezouse a sacar entradas ás 7 da tarde, vía xente facendo cola. Entonces, é porque hai moita xente. De hecho, iso está quedando moi pequeno. Si este ano batiron o récord, a cola empezou ás 8 da tarde e venderos as entradas ás 9 da mañá. Pero bueno, eso que a xente o pasa ben e esperemos que este ano siga pasando ben. O veño de Ourense a Festa do Botelo. A probar. A probar, a ver que tal. Unha cita gastronómica xa consolidada no inverno en Galicia. Pois é unha cousa especial de aquí, que isto ben a tradición ben dos pueblos, de cando se facía a matanza
a matanza nos pueblos e ven todo de aí. O botelo de aquí ben se vi que é especial, senón non viña xente tanta como ven. Está rico desde siempre. O sea, toda la vida se ha hecho el botelo. Mis abuelos han hecho el botelo desde que éramos niñas y yo recuerdo que, a ver, es una tradición. Todos os bares están a tope. Sí. É un día que temos de gastronomía, de alegría. 24 anos xa dunha festa que homenaxea o botelo e que cada ano atrae a máis xente arredor da gastronomía e a tradición. Esta semana coñecíamos os datos do INE que revelan que a nosa comunidade bate récords de poboación estranxeira. Veñen na procura dunha vida mellor, tal e como fixemos os galegos non hai tantos anos e tal como nos lembra unha exposición itinerante que xa se pode ver en Cuntis. Xusta Noira. Sí, precisamente esta exposición titúlase Nos tamén fomos emigrantes, está organizada pola obra social A Fundación, por a banca, e neste caso polo Concello de Cuntis. A través de 40 imaxes sacadas da Xencia F, trata de lembrar esa parte do noso pasado, dos nosos pais, nais, avós e aboas, que tiveron que marchar na procura dun futuro mellor. Aquí podemos ver imaxes desas emotivas despedidas, tamén de como era a súa chegada a países de destino e como era o seu día a día en países tan afastados como Bélxica, Australia ou o Canadá. Ademais, esta exposición ten unha fin solidaria, saiban que visitale de balde, pero quen aquí se chegue pode colaborar achegando produtos non perecedoiros pro Banco de Alimentos. Estará ata o 14 de febreiro neste Centro Cultural Roberto Blanco Torres, despois seguirá itinerando, o seu seguinte destino será Ferreira de Pantón. O que salientaría desta exposición pois son as fotografías das familias, sobre todo, non? Esos rostros onde se ve a incertidume de que vai a pasar, porque ao final un emigrante non deixa de ser un viaxeiro incompleto, sabe a que vai, sabe cando vai, pero non ten o billete de volta, entonces pois vese esas familias que se están separando, que se despiden, donde o home é o que marcha e a que se queda aquí normalmente eran as mulleres cos seus fillos. Entón, eses rostros de pena, de incertidumbre. Neste 2026 cúmprense 75 anos da publicación de La Colmena, de Camilo José Cela. Con motivo do 24 cabodano do escritor, esta mañá realizouse unha ofrenda floral no cemiterio de Iria Flavia en Padrón, onde descansan os seus restos mortais. O conselleiro de Cultura destacou que este ano realizaránse varias propostas culturais sobre o Premio Nobel. E agora imos coñecer o que teñen preparado para hoxe os compañeiros de Hora Galega. Como sempre, despois do tempo. Moi boas, María. Moi boas, compañeiros. Pois xa sabedes que as orquestas galegas teñen moita sona e moita popularidade, pero sabemos realmente o que ocorre entre bambalinas, porque sempre escoitamos ou sempre nos preguntamos como se levan eles de portas para dentro, mal, ben ou moi ben. Hoxe en Hora Galega creamos a nosa propia Liga dos Ligues Extraordinarios e para a Liga Amorosa a que traemos hoxe ao plató Fátima Pego e Diego Barbazán, que nos darán conta de todo o que ocorre de portas para dentro, ou mellor dito, de palco pa dentro, a partir das 4 da tarde aquí en Hora Galega. Pois moito que ver na Hora Galega e tamén, como sempre, información que continúa actualizada na nosa páxina web en e24.gal.